Cada estrela o seu diamante, cada nube branca pluma. Triste a lúa marcha diante. Diante marcha clarexando veigas, prados, montes, ríos. Donde o día vai faltando. Falta o día e noite escura baixa. Baixa pouco a pouco por montañas de verdura. De verdura e de follaxe, salpicada de fontiñas baixo a sombra do ramaxe. Do ramaxe donde cantan pasariños piadores, que ca aurora se levantan, que ca noite se adormecen, para que canten os grilos que ca sombras aparecen.